a todas as persoas presentes. Imos comezar coa gala dos premios aos mellores expedientes da Intelixencia Artificial do Bacharelato 2024 na súa primeira edición. Para isto, preciso a colaboración do meu axudante, CDPO. Podes transferirme os datos da acta do xurado? Grazas. Procedemos, pois, coa entrega de premios. Stop, un momento. Estáis confundidos de gala totalmente. Esta é a Megabau. A inteligencia artificial está moi ben, pero o que imos premiar aquí é a inteligencia natural. Así que, liscando. Ei, ti tamén, home, liscando ti tamén. Pero liscando ti tamén. Alguén me pode unha man levándose a este cadelo, por favor? Vamos a por él. Bo día, iniciamos a Megabau 2024. Son Pedro Armas, presidente da Comisión Interuniversitaria, responsable das probas, pero hoxe tócame facer de presentador, así que o que vou facer é presentar a mesa que é o que procede. Vou presentar a mesa de autoridades. Temos connosco a Román Rodríguez, conselleiro de Educación, Inés Rei, alcaldesa da Coruña, Ricardo Cao, reitor da Universidade da Coruña, Antonio López, reitor da Universidade de Santiago, Manuel Joaquín Reigosa, reitor da Universidade de Vigo, María José Lombardía, vicerreitora de Estudantes da Universidade da Coruña. Francisco Fraga, vicerreitor de Organización Académica da Universidade de Santiago.
e Natalia Caparrini, vicerreitora de Estudantes da Universidade de Vigo. Tamén nos acompañan outras autoridades: José Alberto Díez de Castro, secretario xeral de Universidades, vicerreitores das 3 universidades públicas, os meus compañeiros vicepresidentes da CIUGA, Maite Flores e Iván Area, concelleiras. Como queremos alixeirar un pouco o acto, imos con ritmo, xa empezamos con ritmo, pero imos continuar con ritmo, e agora con ritmo de discursos. Neste caso ten a palabra a alcaldesa dona Inés Rei. Moitas grazas, Pedro. Moi bo día a todos e a todas. Teño que decir que a última vez que subín esta rampa acabei no Instagram de Juan Dávila. Pero bueno, hoxe os protagonistas sodes vós, os que estades do outro lado da rampa. En primeiro lugar, quero agradecer á Universidade ter elexido a Coruña para a celebración deste acto, porque para nós é unha honra recibirvos a todos e as vosas familias na cidade. Así que benvidos todos a Coruña. Enhoraboa por estar hoxe aquí neste acto de recoñecemento aos mellores expedientes de Galicia. Que hoxe estedes aquí é froito dun camiño sei que longo e ademais difícil, do voso esforzo, pero tamén do esforzo das vosas familias, dos vosos mestres e mestras que hoxe vos acompañan, de todos os vosos compañeiros e compañeiras. Como alcaldesa, para min é unha honra estar ante vós porque representades os valores fundamentais para o día a día, como son a constancia, o tesón, o esforzo, a capacidade de superación. Penso moito nos que estades aí sentados e o que debedes de estar sentindo, porque son días de emocións, son días de ilusión e de alegría, e supoño que tamén son días de certo medo ou de algunha incerteza. Agora, moitos de vos estades ollando cara a ese futuro prometedor que vos espera e o mellor tedes algo de temor. Digo vos que é totalmente normal sentir medo, é normal, é necesario, porque os sentimentos amosan o que vos importa na vosa vida e o propósito que ten esta para o futuro. Por iso, vou vos dar un consello, non son moito de dar consellos, pero quero que saibades que fagades o que fagades no futuro, pensades sempre en clave constructiva e sempre mirando cara adiante con optimismo. Vivimos nunha sociedade moi orientada, quizáis demasiado ao resultado e non tanto ao camiño que leva a conseguilo. Vos sodes o exemplo do importante que é precisamente valorar ese camiño, o da cultura do esforzo académico, do traballo duro, e ese esforzo, esa capacidade que vos levou a onde estades agora, que se o mantedes, estou segura que acadaredes todas as vosas metas e os vosos soños. Así que convido vos a ter moi presentes as vosas vocacións, os vosos desexos, a valorar o que sentides importante para vos e a elexir o voso camiño, sexa na rama das ciencias ou das humanidades. Convido vos tamén a ter moi presentes os consellos das persoas que vos queren, aqueles que vos coñecen ben, pero sobre todo escoitádevos a vos mesmos. Cando falamos, sobre todo os políticos, de que sodes o futuro, non o decimos como unha frase baleira, porque o creemos realmente. Sodes, cada un dos rapaces e das rapaces que estades hoxe aquí, unha referencia a que ollarán os que hoxe son aínda nenos e nenas. Inspirar e axudar aos demais a ser mellores, tanto en termos persoais como profesionais, é algo alentador. Porque non se trata únicamente de estar no mundo, se trata de participar nel. Vou rematando esta intervención, trasladando, por suposto, a miña noraboa aos equipos directivos e ao profesorado dos centros educativos polo seu desempeño, pola súa implicación, estando sempre a carón dos estudantes por coidar da educación, que é un piar indispensable
para ter unha sociedade mellor. E, por suposto, as familias, que estades todos aí arriba acompañando esas familias que sufren con vos, que están sempre apoiándovos e dando ese soporte emocional tan necesario para que este resultado sexa tan magnífico. Moitísima sorte a todos nesta nova etapa que iniciades. Non me deixan decir o que, pero sí quería decirvos que haberá unha sorpresa ao final de parte do Concello da Coruña e, bueno, será unha sorpresa que agardo sexa agradable. Eu teño que marchar, hai un momento no que terei que marchar e non sei se chego a estar para a sorpresa, pero vou pedir o vídeo para ver se vos gustou. Así que disfrutade moito deste verán e, sobre todo, disfrutade da vida, que teñades moita sorte. Moitísimas grazas. Ten a palabra o reitor da Universidade de Santiago, don Antonio López. Benvidas e benvidos todos, un placer poder compartir un ano máis esta festa de mellores expedientes nas probas de acceso á universidade, unha cousa que xurdiu humildemente en Compostela fai 20 anos, alá en 2004, e que pois hoxe temos esta magnífica festa aquí montada. Dende o ano pasado quixemos que fose non só o recoñecemento dunha universidade como viña sendo a de Santiago, senón o recoñecemento de todo o sistema universitario galego, e hoxe estamos aquí na Coruña asistindo a este espectáculo fantástico. Parabéns, sobre todo, a todos os que traballaron para facelo posible. E un reto grande para os de Vigo, que lles toca organizar a seguinte. É unha festa importante porque queremos felicitarvos inicialmente a todos os que acadastes as mellores calificacións na parte obrigatoria das probas de acceso á universidade. 1083 mozas e mozos, bueno, moitas máis mozas que mozos, 66% de mulleres, 66,2%, 33,8% de homes. Hai que empezar a facer algo. Porque isto está un pouco desequilibrado. Parabéns a vos, os primeiros, por este éxito, un éxito que depende inicialmente de vos, do voso traballo, do voso esforzo, das vosas capacidades, da vosa dedicación, pero parabéns tamén ás familias que nos acompañan e que están aquí con vos tan orgullosas ou máis aínda que vos por estes resultados. E agradecemento tamén ao profesorado, e eu diría que a todo o sistema educativo galego. O universitario ven despois. O sistema educativo galego, tanto privado como público, pero permitídeme que teña un recordo especial e un saúdo especial para o público, que está aí tratando de garantir a igualdade de oportunidades na educación, que é unha cuestión esencial. Temos un magnífico sistema educativo e a proba sodes todos vós. E agora chega o paso á universidade. As familias están preocupadas. Moitos vades a marchar, vades deixar de estar vivindo nas vosas casas e vades a abrirvos a unha vida nova. É normal que as familias esteñan preocupadas, pero temos de dicir que teñan tranquilos e tranquilas. Todos pasamos por eso e é unha parte esencial tamén na formación das persoas. Ese gañar ese espazo de liberdade que irá acompañado, eu non teño ningunha dúbida, pois de toda a responsabilidade que tedes acreditada ao longo destes anos. Tócavos escoller. Escoller significa optar por unhas cousas e renunciar a moitas máis, e estades en esa fase. O sistema universitario público galego, que estamos aquí, as tres universidades que estamos aquí, pois ofrecémosvos máis de 180 graos, dobles graos, oferta formativa universitaria boa e de magnífica calidade. Iso non quer dicir que se queredes optar por
alonxarvos un pouco máis e buscar a vosa formación máis aló, pois non esteña tamén ben feita a decisión. Eu penso que o importante é que descubrades o que queredes. É diferente ter un traballo ou ter un oficio a responder á vocación que un ten. Atendede ben o que vos gusta, decidide, escollede e acertade, e se non acertades a primeira, tamén hai outras oportunidades. O sea, non hai que sempre facelo todo co primeiro intento. Con ánimo, con ilusión, pero tendo claro. Ben, e os tres reitores puñémonos de acordo en que cada un de nós iba a facer tamén un pouco de publicidade institucional da súa universidade máis alá das bondades de todo o sistema universitario galego. As tres universidades públicas galegas entendémonos, colaboramos, cada unha ten o seu perfil, a súa realidade, pero me parece que estamos facendo o mellor pola calidade para a formación no ámbito universitario das nosas mozas e mozos, das que vosotros vos vades incorporar a partir do curso que ven. Bueno, pois no caso da Universidade de Santiago, pois foi a universidade dende 1495, a única en Galicia ata 1990, e dende ese momento pois compartimos este espazo universitario coas magníficas universidades de A Coruña e de Vigo. Nós estamos, a Universidade de Santiago está asentada, como sabedes, en dúas cidades, Santiago e Lugo, aínda que o nome fala solo de Santiago. Lugo tamén é un campus moi interesante, cunha oferta moi orientada a todo o que ten que ver co campus terra, titulacións como veterinaria e enxeñería. Santiago ten pois, o perfil tradicional de algunhas titulacións. Estou seguro que moitos e moitas de vós tedes na cabeza estudiar medicina. Benvidas e benvidos vades a ser. Pero as dúas ofrecen algo máis. Me parece que son dúas cidades onde hai vida universitaria, que non se asusten os pais e as nais. A vida universitaria tamén ensina tanto como que se aprende nas aulas e non pasa nada, todos pasamos por eso e todos sabemos disfrutalo. E ofrecémosvos pois, unha serie de servicios, de residencias, deportes, etc., que tamén complementan o que se estuda nas aulas. Ben, para ser respetuoso co tempo, eu vou rematar aquí e dicirvos que, ojalá, o 9 de setembro, que arrancaremos o curso na universidade, nas universidades, pois teñamos ocasión de encontrarnos polos pasillos, polas aulas, polos corredores, e que empecedes a disfrutar desa magnífica ventá que se vos abre por diante, que esta experiencia do paso pola universidade, que veña cargada de éxitos. Moitas gracias. Ten a palabra o reitor da Universidade de Vigo, don Manuel Joaquín Reigosa. Grazas. Ben, bo día. Vou a obviar todos as referencias ás autoridades as cales saúdo para reducir un pouco o tempo de uso do atril. Eu quero dicir que concordo plenamente co dito polo meu colega o reitor da Universidade de Santiago de Compostela, así que vou falar de outra cousa. Vou falar do futuro do país. Galicia é un país que leva moito tempo facendo moitas cousas ben. A primeira que eu quero salientar é o sistema educativo primaria e secundaria, que consigue que teñamos tanto talento reunido hoxe aquí nesta sala, pero talento que está pulido e que ten uns resultados que son impensables nun sistema no cal non haxa un compromiso evidente dos profesores e das profesoras, un compromiso evidente das familias e, por suposto, un compromiso das persoas que aquí vos sentades en primeiras ringleiras porque levades moito tempo facendo as cousas ben. O futuro de Galicia depende da combinación de talento e esforzo, que é o que hoxe estamos aquí a celebrar. Talento e esforzo das persoas que quixeron durante moitos anos traballar para conseguir estudar a titulación universitaria ou non universitaria que decidan e para facer a súa vida profesional a partir desa construcción. Así que parabéns a todo o sistema público e tamén privado de educación primaria e secundaria que nos dá bons resultados. Sería imposible sin o esforzo de tantas persoas.
E agora chega a universidade, no? Que quero dicir, como xa se salientou aquí, que o sistema universitario galego público está constituído por 3 magníficas universidades coordinadas, que temos unha oferta realmente moi completa de títulos, pouco queda por implantar en Galicia, estamos traballando niso e que, ademais, a oferta en canto ao número de prazas axústase cada ano para que poidamos ter un acubillo moito mellor do estudantado que quere seguir cada unha das titulacións. Así que, se elixides o sistema universitario público galego, estou seguro de que non os ides a arrepentir. Tócame falar da Universidade de Vigo. Vou a ser moi breve. A Universidade de Vigo, que tamén se chama de Vigo, non do sur de Galicia, pero que ten campus en Pontevedra, en Ourense e en Vigo, eu diría que está constituída sobre 3 piares fundamentais. Digamos que o cesto está feito con 3 bimbios. O primeiro ten que ver co agarimo pola docencia, coa preocupación que todo o noso cadro de persoal partilla en canto a que os nosos egresados teñen que ter a máxima calidade. Polo tanto, a Universidade de Vigo é un sitio moi bo, onde por unha banda ides poder ter a oportunidade de traballar co profesorado, de ter titorías, de achegarvos ao profesorado, non está lonxe o profesorado do estudantado e, polo tanto, digamos que temos esa natureza de preocupación intensa pola docencia. Isto pode notarse en moitas cousas, por exemplo, na dotación dos nosos laboratorios docentes. Seguramente, os que veñades á universidade e fagades algún curso en Erasmus, poderedes comprobar a calidade dos laboratorios docentes que ten a Universidade de Vigo. E logo esa cercanía, esa preocupación. O segundo bimbio que constitúe esta cesta ten que ver co rigor. Somos exixentes, hai que dicirlo. As nosas titulacións hai que traballarlas, pero, bueno, decirvo a vos que estades acostumados a ir a polo 10, pois seguramente non é ningún problema, non? Pero sí que é certo que estimamos que os nosos títulos que teñen validez en toda Europa pois teñen que ter unha calidade importante, non? E o terceiro bimbio que nos constitúe como universidade ten que ver coa valoración do mérito e da capacidade, do esforzo, que fixo que dende sempre quixésemos ser, dende a nosa creación, xurdimos da Universidade de Santiago de Compostela, collimos moitas das cousas que se estaban traballando daquela na Universidade de Santiago de Compostela e somos unha universidade intensiva en investigación, o que fai que nestes momentos esteamos recollidos en moitos rankings, seguramente no futuro o seremos moito máis, pois amosando esa calidade da investigación. Por lo tanto, aquí tamén quero aproveitar para decir que aqueles que non sigades títulos da Universidade de Vigo, tamén posiblemente no futuro, no doutoramento, pode ser un bo sitio para facer o doutoramento. E nada, xa remato, animándoos, dándovos as grazas, porque o futuro do país depende de que sexamos todos quen de facer ben as cousas. Eu aspiro a que o voso traballo dentro de Galicia nos permita no futuro ter unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, nas que as mesas seguramente estean máis cheas de mulleres, igual que están ahora mesmo o patio de butacas. Precisamos que as mulleres ocupen o seu lugar ao frente das reitorías e de calquera outra institución. Esperamos que sexa máis solidaria. Grazas. Eu, personalmente, espero tamén que no futuro fagades algo pola paz, porque non pode ser que miremos cara a outro lado. Moitas grazas.
Ben, sabedes que ten moito ritmo o acto e que é un pouco rompedor. Voulles pedir ás autoridades nos concertos de rock veñan para unha foto de grupo, de espaldas ao público, imos facer a típica foto de concerto e o alumnado voulle pedir que fagamos sentados e outra de pé, cando eu diga vos levantades, por favor, e así facemos a foto de grupo que pode quedar interesante nas redes, como se di. Graciñas a todos. Cando nos digan os fotógrafos, facemos unha de pé. Os levantades, por favor, a ritmo de rock, se queredes, unha foto así como movida. Grazas, autoridades. Agora facemos un intercambio por obrigas. Se incorpora o concelleiro de Educación da Coruña, Xosé Ignacio Borrego. E despedimos con un aplauso á alcaldesa. Grazas pola colaboración. E agora, unha breve explicación do acto. Aínda que os profes temos tendencia a explicar demais, a enrollarnos, eu serei moi esquemático. Resumo en 2 palabras o que imos facer agora. En 2 palabras. Isto é unha dobre homenaxe aos mellores estudantes e aos centros onde cursaron o bacharelato. E como facemos? Pois aplaudindo a rabiar e fotografando a esgalla. Esa é a idea. Os premiados tedes xa os vosos diplomas, poderedes subir con eles cando vos chamemos despois por quendas, o explicarei agora. Subir con eles quere dicir que podedes subir con eles enroscados, abertos, como que irades, de acordo? Ireinos chamando por quendas, por orde alfabética dos concellos, nada de provincias, conselleiro, Galicia única, sistema universitario galego único, os concellos todos de Galicia por orde alfabética. Iso quere dicir que se a Coruña vai de segunda despois da Cañiza, non é por enchufismo, é porque lle toca por orde alfabética, vale? Cada quenda subirá ao escenario en 2 filas. Os representantes do centro recollerán unha placa que simboliza a súa excelencia educativa. Estudantes e representantes, cando suban en cada quenda, as quendas irán saindo na pantalla, eu irei nomeando tales concellos, tales institutos, e xa vos ides preparando e subindo. Subides cos representantes, os representantes collen a placa e, despois, de cara ao público, reciben o aplauso, música, aplauso, e abandonan o escenario polas escaleiras laterais, sen presa pero sen pausa, para que sexa o acto máis áxil. Pois ben, imos aló coa primeira quenda de subida ao escenario. Son os concellos da Cañiza e parte dos centros da Coruña, os que vou nomear. Primeiro, a Cañiza, IES a Cañiza. Da Coruña, estes centros privados, Calasancias, Compañía de María, Dominicos Santo Domingo, Eirís, Esclavas Sagrado Corazón, Escolapios e Fogar de Santa Margarita. Ide subindo, por favor, cos representantes.
favor, o alumnado que vaya subindo para lixeirar, que non ten que dar a man a cada un dos representantes ou hasta das autoridades. Son os representantes de centros que recollen a placa. O alumnado simplemente se coloca a ambos os dous lados, mira cara ao público. O primeiro vai nos levar así un poquinho máis de tempo, pero despois a marca pauta. Alumnado a ambos lados mirando para o público. Aplausos do público, por favor, a esta primeira quenda. E agora imos avanzando o escenario de lado por aquí, os dali ao fondo polas outras escadas laterais, e así iremos facendo con todas as quendas. Preparada a segunda quenda de centros que corresponde ao Concello da Coruña. Son unha serie de centros privados aos que chamarei polo nome que realmente os coñecemos, non por oficiales e o tedes nos diplomas, non porque plurilingüe e tal se fai moi longo. Así que vayan preparándose subindo ao escenario. Franciscanas Sagrado Corazón, Grande Obra de Atocha, Liceo La Paz, Maristas Cristo Rei, Obradoiro, Peña Redonda, Salesianos San Juan Bosco e Xesuítas Santa María del Mar. Aplausos, por favor. Para esta quenda vamos coa terceira quenda. Seguimos coa orde alfabética por concello, seguimos na Coruña. Comenzamos cos institutos. Institutos da Coruña. A Durmideiras, Agra do Orzán, Elviña, Eusebio da Guarda, Fernando Virz, Menéndez Pidal e Monelos. Aplausos para esa subida de terceira quenda.
Temos unha quenda numerosa. Aplausos, por favor. Abandonamos por as escaleiras laterais. Xa collemos o ritmo, xa temos o procedimento, así dá gusto. Moi ben. Preparada a cuarta quenda, na que xa se remata a Coruña e entran outros concellos tamén. Entón, Institutos da Coruña, Monte das Moas, Puga Ramón, Rafael Dieste, Salvador de Madariaga, A Sardiñeira e Urbano Lugrís. Cambio de concello, pero tamén vai nesta quenda. O concello da A Estrada, IES Antón Losada Diéguez, IES García Barros. E tamén, pechando quenda, do concello da Fonsagrada, veñen de lonxe aplaudidos moito, IES Fontén Albei. No es la foto que más les interesa, no os preocupéis, como salga, porque están mezclados. Aplausos, por favor, para esta quenda. Id abandonando, por favor, o escenario, cada un por o seu lado. A quenda quinta ten moitos concellos, por lo tanto, moitos representantes tamén. Que se vayan preparando do Concello da Guarda a Sangriña, IES a Sangriña, do Concello da Laracha, IES Agra de Leborís, da Pobra do Caramiñal, o IES da Pobra do Caramiñal, da Rúa, o IES Cosme López, de Allariz, o IES Allariz, de Ames, estes centros, Alca, IES de Ames e IES do Milladoiro, de Arteixo, o IES Manuel Murguía, de Arzúa, o IES de Arzúa, das Pontes, o IES Moncho Valcarce e de Baiona, o IES 1º de marzo. Animádevos con un aplauso mentras suben. Aplausos, por favor.
Abandonade o escenario, agora xa temos todos o procedimento ben aprendido. Uns por un lado, outros... Quenda sexta, imos a bo ritmo. Concellos de Betanzos, estes tres centros. Nuestra Señora del Carmen, IES As Mariñas, IES Francisco Aguiar. De Boiro, IES Espiñeira, IES Praia Barraña. De Brión, o IES de Brión. De Bueu, o IES Johan Carballeira. De Burela, o IES Monte Castelo e o IES Perdouro. De Caldas de Reis, o IES Aquis Celenis. E de Cambados, o IES Ramón Cabanillas e o IES Francisco Asorei. Aplauso, por favor. Aplauso para esta quenda. Abandonade, por favor, o escenario por ambos lados. Que se vaya preparando a quenda 7, que corresponde aos concellos seguintes. 2 institutos de Cambre. O IES Alfonso X Sabio e o IES David Buján. 2 de Cangas. O IES María Soliño e o IES Rodeira. 3 de Carballo. O IES Alfredo Brañas, o IES Monteneme e o IES Parga Pondal. De Cariño, o IES Cabo Ortegal e pechando quenta de Castro de Rei, o IES da Terra Chá. Aplauso para eles, por favor. Aplauso para esta quenda. Aí nos faltan algúns. Que non se quede ninguén fora de foto. Moi ben. Novo aplauso a estes que se incorporaron tamén. Veña. Abandonade, por favor, o escenario por los lados. Pasamos a quenda 8. De Cedeira, o IES Punta Candieira. De C, 2 institutos, Agra de Raíces e Fernando Blanco. De Celanova, o IES Celso Emilio Ferreiro. 2 de Chantada, o IES Lama das Quendas e o IES Val do Asma.
De Culleredo, 3 centros, Montespiño, o IES Blanco Amor e o IES Rego de Trave. De Curtis, o IES de Curtis. De Fene, o IES de Fene. E de Ferrol, pechando quenda, Mercedarios Tirso de Molina. Aplauso para estos centros. Aplauso, por favor, a esta quenda. Abandonade, por favor, o escenario por ambos lados. A quenda 9 comeza cos institutos de Ferrol, IES de Canido, IES de Catabois, IES Concepción Arenal, IES Saturnino Montojo, IES Sofía Casanova, de Foz o IES de Foz, de Gondomar o IES Auga da Laxe, e 2 de Lalín, o IES Laxeiro e o IES Ramón María Aller. Pechando quenda, aplausos. Aplausos para esta quenda. Abandonade, por favor, o escenario. Na quenda 10 son todos centros de Lugo. Comenzamos. Quenda 10. Fingoi, Galén, San José, Seminario Diocesano e os institutos Ángel Fole, Leiras Pulpeiro e Lucus Augusti pechando quenda. Aplausos, por favor, para esta quenda.
Aplausos, por favor. Abandonade o escenario. Grazas. Na quenda 11 temos 4 institutos de Lugo que paso a nomear. IES Muralla Romana, IES Nosa Señora dos Ollos Grandes, IES San Xiao e IES Xoán Montes. De Maceda, IES San Mamede. E de Marín, 3 centros: San Narciso, Chandomonte, IES Chandomonte e IES Illa de Tambo. Pechando quenda. Aplausos, por favor. Aplausos para esta quenda, por favor. Ide abandonando o escenario. Grazas. Conselleiro, son moitos municipios, moitos concellos, e moitos centros educativos. Imos aló coa quenda 12 dos concellos seguintes: Meira, IES Pedregal de Irimia. De Melide, IES de Melide. De Moaña, 2 institutos: a Paralaia e as Barxas. De Mondariz Balneario, o centro CEMAR Marcote Mondariz. De Mondoñedo, o IES San Rosendo. De Monforte, 2 institutos: a Pinguela e un moi premiado neste ano, o IES Río de Cabe, o Río Cabe. De Monterroso, o IES de Monterroso, e pechando quenda, 2 centros de Mos, Lar e Los Sauces. Aplausos, por favor. Aplausos, por favor, para esta quenda. Abandonamos escenario, sen presa, pero sen pausa. A vos. Quenda 13. De Mos, o IES de Mos. De Mugardos, IES de Mugardos. De Muros, IES Fontesería. De Narón, 2 institutos: IES Astelleiras e IES Terra de Trasancos. De Negreira, IES Xulián Magariños. De Nigrán, IES Valmiñor. De Noia, 2 institutos: o Campo de San Alberto e Virxe do Mar.
Do Barco de Valdeorras, tamén 2 institutos, Lauro Olmo e Marta Guisela. Do Carballiño, tamén 2 institutos, Chamoso Lamas e IES número 1. E pechando quenda, do Grove, o IES Monte da Vila. Aplausos, por favor. Aplausos para esta quenda. Imos abandonando o escenario. Grazas. Quenda 14. Do Porriño, 2 institutos, Pino Manso e Ribeira do Louro. De Oleiros, 3 centros, Hijas de Cristo Rei e 2 institutos, Miraflores e Neiravilas. De Ordes, o IES de Ordes. De Ortigueira, o IES de Ortigueira. De Ourense, comenzamos con Ourense, 2 centros, Carmelitas Santa Teresa de Jesús e Franciscanas Divina Pastora, pechando quenda. Aplausos, por favor. Aplausos para esta quenda. Abandonamos escenario por los lados. Gracias. A quenda 15 está composta por centros de Ourense. Maristas Santa María, Salesianos María Auxiliadora, 3 institutos, o 12 de outubro, As Lagoas e o IES Blanco Amor, pechando quenda. Aplauso, por favor, para esta quenda de Ourense. Aplausos, por favor, para esta quenda. Vamos abandonando el escenario. Gracias. Quenda 16. Imos con Ourense, 3 institutos, o Couto, Otero Pedrallo e IES Universidade Laboral. De Padrón, 2 institutos, Camilo José Cela e Macías o Namorado.
De Pollo, 2 centros. SEC Atlántico e IES de Pollo. De Ponte Caldelas, IES de Ponte Caldelas. De Ponteareas, IES do Barral e IES Pedra da Auga pechando quenda. Aplauso, por favor. Aplauso para esta quenda. Id abandonando o escenario, por favor, devagariño. Ai, faltaba un. Facerlle varias fotos. Ben, quenda 17. Ponteareas, IES Valdotea. De Ponteceso, o IES Eduardo Pondal. De Pontedeume, o IES de Breamo. E de Pontevedra, comenzamos con Pontevedra, Sagrado Corazón, Os Sauces, a Xunqueira 1 e IES a Xunqueira 2. E pechando quenda, o IES Frei Martín Sarmiento. Aplauso, por favor. Aplauso para esta quenda. Abandonade, por favor, o escenario. Gracias. Se vaya preparando a quenda 18. De Pontevedra, o IES Gonzalo Torrente Ballester, o Luis Seoane e o IES Sánchez Cantón, tamén o IES Valle Inclán. Cambiamos de concello. De Porto do Son, o IES Porto do Son. De Quiroga, o IES de Quiroga. De Rábade, o IES Río Miño. E de Redondela, 4 centros. Vigo e os institutos Chapela, Mendiño e Pedro Floriani. Chapela, Mendiño e Pedro Floriani pechando quenda. Aplauso, por favor. Aplauso, por favor, para esta quenda. Abandonamos escenario. Gracias. Por ambos lados, sí.
Na próxima quenda imos dar traballo ás autoridades porque veñen bastantes representantes. É un aviso. Quenda 19. Do Rianxo, IES Félix Muriel. De Ribadavia, IES O Ribeiro. De Ribadeo, IES Dionisio Gamallo. De Ribeira, 3 centros. Galaxia, IES Leliadoura e IES número 1. De Sada, IES Isaac Díaz Pardo. De Salceda de Caselas, IES Pedras Rubias. De Salvaterra de Miño, IES de Salvaterra de Miño. De Santa Comba, IES Terra de Xallas. E pechando quenda, o primeiro de Santiago, Compañía de María. Como é unha quenda numerosa, deixamos que se coloquen para a foto como unha equipa de fútbol. Eso é. Así. Aplauso para esta quenda, por favor. Imos abandonando o escenario. Grazas. A seguinte quenda, a 20, leva 2 centros, van sair moi rapidiño na pantalla. La Salle e Peleteiro de Santiago. Eso indica que son 2 centros, pero con moitos premiados. Nora boa. La Salle e Peleteiro de Santiago pechando quenda. Así, deixamos que se coloquen, grupo numeroso. Aplausos, por favor. Imos abandonando o escenario. Quenda 21 corresponde a centros de Santiago, todos son institutos. 21, Instituto IES Antonio Fraguas, IES de Sar, IES Eduardo Pondal, IES Fontiñas, IES Lamas de Abade, IES Pontepedriña, e pechando quenda, tamén con moitos premiados, IES Rosalía de Castro. Aplausos.
Aplausos, por favor. Id abandonando o escenario. Grazas. Quenda 22. Falamos dos Concello de Santiago. IES Selmírez 1. IES Selmírez 2. Sanxenxo, IES Vilalonga. Sarria, IES Sograr Alfonso Gómez. Silleda, María Inmaculada e IES Pintor Colmeiro. Soutomayor, Santiago Apóstol e IES Soutomayor. Enteo, IES Cacheiras. En Tomiño, IES Alonso Ríos. En Tui, dous institutos, Pérez Tizón e Sampaio. E pechando quenda de Valga, o IES de Valga. Aplausos, por favor. Aplausos para esta quenda. Id abandonando o escenario, por favor. Quenda 23. Xa estamos pola V, pero falta Vigo, que son moitos. Entón, quenda 23. De Berín, IES Taboada Chivite. De Viana do Bolo, IES Carlos Casares. E comenzamos con Vigo. Acacias, Amor de Dios, Carmelitas María Inmaculada, Compañía de María, Franciscanas Mariano, Monte Castelo e pechando quenda Salesianos María Auxiliadora. Aplausos, por favor. Aplausos para esta quenda. Abandonamos escenario, gracias. Obviamente continuamos con Vigo. Quenda 24. San José de Cluny. Xesuítas Apóstolo Santiago, tamén con moitos premiados. E IES Alexandre Bóveda, Carlos Casares, IES Castelao, IES de Coruxo, IES de Beade e pechando quenda o IES do Castro. Aplausos, por favor.
Aplausos para esta quenda, por favor. Imos deixando o escenario. Grazas. Quenda 25. Continuamos con Vigo. IES Politécnico. IES República Oriental do Uruguai. IES Rosais 2. IES San Tomé de Freixeiro. IES Santa Irene. IES Valadares. E pasamos a Vila de Cruces. IES Marco do Camballón. E pechando quenda de Vilagarcía de Arousa, o IES Armando Cotalero Valledor. Aplausos, por favor. Aplausos para esta quenda. Imos abandonando o escenario por ambos lados. De todas estas fotos van quedar na nube para que sexan baixadas gratuitamente para quen queira. Fotos de profesional, as que fixeron arriba e todas estas, de acordo? É unha deferencia da UDC. Imos ca última quenda, a quenda 26. De Vilagarcía de Arousa, 2 institutos, Castro Alobre e IES O Carril. De Vilalba, IES Santiago Basanta Silva. De Vilanova de Arousa, IES Abasella. De Vimianzo, IES Terra de Soneira. De Viveiro, 2 institutos, María Sarmiento e Vilar Ponte. De Xinzo de Limia, tamén 2 institutos, Cidade de Antioquía e Lagoa de Antela. E pechando a quenda e os concellos de Galicia, como non podía ser de outra maneira, os de Zas, IES Massimino Romero. Aplausos, por favor. Miramos cara ao público. Aplausos para esta quenda. Imos abandonando o escenario. Ahora, veñen para aquí, ¿no? Agora non. Agora
Digo que estaríamos aplaudindo moito máis, pero se é momento máis de un pouquiño de diversión da que vos gusta, seguro que sí, vale? Se están recolocando as autoridades. Van a actuar aí. Para escoitar o que ven, estades mellor ubicados vos que as autoridades. Seguro que sí. Me din da organización que o fixechedes tan ben que fomos gañando tempos e hai que darlle un marxe aos artistas, mínimo, vale? Uns segundiños nada máis. Pero cumprides tan ben as instruccións, a circulación foi tan doada que avanzamos no acto máis do debido. Así que esperamos un pouquiño polos artistas, pero uns segundiños nada máis. Yago, tíranos su clic ahí, por favor.
Eu sigo un blaster waiting for you. Na luna eras menos complicada, con todos temas para reír, porque toda esta música está inventada. Eu sigo un blaster waiting for you. Na luna eras menos complicada, con todos temas para reír. Falo demais se te dijo que estou esperando a que veñas comigo. Da igual se xa fun teu amigo ou enemigo, acabei más excusas para traerte ao meu piso. Ao meu piso, ao meu piso, ao meu piso, ao meu piso, ao meu piso. Ao meu piso, ao meu piso, ao meu piso, ao meu piso, ao meu piso. Eu sigo un blaster waiting for you. Na luna eras menos complicada, canto te temas para reír, porque toda esta música está inventada. Prefiro guerrear contigo que vivir en paz, andar de bar en bar sen nos cruzar, que cada noite sea un xogo no que vas ganar, pero sabendo que no blaster che vou a topar. Non te chames amor, se era un capricho, parece que non acabamos de sentirnos, e xa levo demasiado tempo en visto. Tranqui, só cambiei de plan, esto non nos rendimos. Eu sigo un blaster waiting for you. Na luna eras menos complicada, con todos temas para reír, porque ti non querías pagar entrada. Eu sigo un blaster waiting for you. Na luna eras menos complicada, con todos temas para reír, porque toda esta música está inventada. Buenos días, Coliseo, ¿cómo estamos? Somos de Rapas, la fábrica de baile, la máquina del buen rollo. Un placer estar aquí desde arriba de muros. ¡Ese aplauso! ¡Ese aplauso! Ese aplauso para vos, noraboa polas vosas notas. Aquí tendes a un 5.5 e a un 8.5 na EBAU e a 2 que creo que non se presentaron siquera. Así que, se vos equivocades de carreira ou escolledes o camiño que ao final non vos acaba de gustar, recordade que sempre podedes facer un cambio de rumbo. Se non o facedes, acordadevos onde está Blaster sempre, vale? Que se non o sabedes, irlo saber para o ano. Sinto por vosos pais, pero irlo conocer, sobre todo os que estudian en Santiago, vale? Nada. Xa vos deixamos cos pinchos para que vayades celebralo por aí, que é o que toca ahora. Eu quería que todos os chavales e chavalas que están aquí se puderan levantar ahora. Veña aí. Eu quería que todas e todos os pais lle regalasen a entrada do Riverland ou do Bombástica a estas nenas e estes nenos que se portaron tamén este ano, por favor. E ahora a bailar, vale? Chavales, chavalas, a bailar. Porque Coliseo, encendemos el karaoke y nos ponemos románticos para estos chicos y estas chicas tan guapas, porque somos guapísimos, me cago en Dios. ¡A bailar! ¡Woo! Deixei ganarme na pista de baile. Solo quería olvidarte, pero no paro de acordarme. Quiero que
que sepas que sigo esperándote. No porta no, primeiro avísame e baixo. Non son masajista, dixenche a mama que iba a ser un artista. E ti non mo queres ver, pero eu prometo che que eres a miña favorita. Quero que sepas que sigo esperándoche. Non porta no, primeiro avísame baixo. ¡Alegría, Coliseo! Teño corazón que como un after leva aberto desde que chegastes. Non pecha porque ainda non marchaste. Vos que máis lista que mí. Nunca dixentes non, tampouco dixentes que sí. Pensar que va a ser conmigo. Ya perdí un avión, no quiero perderte a ti. Muchísimas gracias. Muchas gracias a todas y a todos. Recordade, a mellor universidade, la calle, chicos. Máis aplauso para Derrapan, o bo rollo da Costa da Morte. Agora que estamos coa música, acabo de lembrarme que nos deron unhas entradas para o Morriña Fest. E que mellor que sortealas, non? Os de protocolo teñen por aí un par de urnas destas de andar por casa. Supoño que o cadeliño aquel, o CPDO, que por certo me dixeron que CPDO significa can de palleiro con denominación de orixe. Lle parecerán así modestas, pero o caso é que temos unhas urnas para o sorteo. Por favor, necesitamos aí un par de mans inocentes, que creo que xa as buscaron. Mirade, sortearemos 5 pares de entradas entre os presentes para que se poida vir con acompañante. Son 5 pares de entradas para o Morriña Fest. Nunha urna están os números das filas e na outra os das cadeiras que ocupades. Entón, haberá persoal de sala que, cando se saiban os números, acudirán coas entradas aí a donde estades ubicados, vale? Donde estades ubicados. Entón, imos primeiro sacamos primeiro as filas. Dime, a ver. Fila 15. Asento, cadeira. ...32... 15, 32... Sí, no, pero xa dixen que son 5 pares, joder. Son 5 pares, 10 entradas, non? Son 20.
ainda me sorprende máis. Eu pensaba que era 10 entradas, 5 pares, pero me di que non, que son 20, son 10. Vale, aumenta a posibilidade. Aumenta a posibilidade. Ben, imos a logo a segunda. Fila. Catro, fila 4. Sácate o seguinte. Asento, vamos, agilizamos así. Asento 20. Fila 4, cadeira 20. Continuamos. Seguinte. A terceira. Sí, ten que ser alumno, non vale representante, No. Se é representante, o alumno que tenga carón, vale? Do centro, sí. No, é para o alumnado. Alumnado presente. Nada de representantes que se apuntan a todo, vale? No, bueno, o de carón, é máis fácil. Que? Fila 18. O que ten o carón do centro, xa vale. Fila 18, número 38. Fila 18, cadeira 38. Esta foi a terceira. Ben, a cuarta. Fila 10. Continuamos. Deba de conta das que levamos, que a mí se me... Sí. Revolver. Fila 11. Asento 22. 11, 22. Lévate a conta que non levo a conta das que van. 19. Trece. 19, fila 19, asento 13. Cantas levamos, que eu non estou levando a conta. Fila 13, 44, 13, 44. Quedan 3. Vale. Fila 7, número 16. 7, 16. Fila 18, número 36. E a última, fila 22, número 3. Noraboa e disfrutade do Morriña. E despois desta batucada, ten a palabra o reitor da Universidade da Coruña, don Ricardo Cao.
Bo día a todas e a todos. Despois desta troula deixaron difícil para o conselleiro e para min, porque a verdade é que o meu discurso era máis ben serio, un pouquinho máis serio. Saludar as autoridades, conselleiro do Concello da Coruña, reitores magníficos das universidades de Santiago e de Vigo, tamén o presidente da CIUG e conductor deste acto, os representantes das universidades na CIUG, as vicerreitoras e vicerreitores que están tanto na mesa como aí, autoridades que estades aí tamén, secretario xeral de universidades, a presidenta da Asociación de Directores de Centros Públicos de Galicia e, sobre todo, estudantes homenaxeados hoxe, profesorado e as vosas familias, amigas e amigos, sobre todo para vos. É un prazer para min e para todo o equipo de goberno da Universidade da Coruña, da UDC, exercer de anfitrións neste acto homenaxe a vos, a todas as persoas, mozas e mozos que tedes superado con estas magníficas cualificacións as probas da ABAU e o bacharelato. Parabéns, parabéns por este resultado que é consecución dun éxito académico, que vos desexo sexa a base de moitos máis, nesta nova etapa formativa que iniciaredes en breve. Por iso, con este acto, o que pretendemos amosar, e espero telo conseguido, é o noso recoñecemento a ese esforzo, a ese traballo realizado durante moitos meses, e mesmo tamén durante esta fase final que foi a propia ABAU. Parabéns tamén moi efusivos ás familias e aos equipos docentes, sen dúbida, puntais fundamentais no proceso educativo do noso alumnado, tanto nas etapas previas como na que agora remata. E a vos seguro da nova que comenzará tras o verán. Por iso, dende aquí, trasladámosvos tamén o noso recoñecemento e agradecemento ás familias e aos docentes que estades acompañando hoxe. Moitas das persoas presentes vides de cursar un bacharelato internacional ou participar nos programas STEMBach ou STALMAT. Estes dous últimos son moi queridos, especialmente por ter participado eu como profesor, aínda que levo pouco máis de 5 meses como reitor. Os reitores non deixamos de ser profesores, que na nosa vida previa estábamos moito tempo dedicados á docencia, iso era o meu caso, ata hai 5 meses, e en particular nestes dous programas que, ademais, gustaríame suliñar que xa nas 3 universidades galegas participamos activamente. Estou seguro de que aquelas e aqueles de vos, algúns de vos que os coñezo, dos que estades aquí, teredes disfrutado tamén destes programas, o STEMBach, o STALMAT, e para os e as que concorrestes ao Premio Extraordinario de Bacharelato hai un par de días, pois moita sorte tamén a todas e a todos vos. Iniciades agora un novo camiño, a meirande parte elixindo estudos universitarios, un período cheo de aprendizaxe e coñecemento, tamén de ilusións e emocións. Un período no que as universidades públicas, gustaríame sumarme a louvanza e a poñer en valor do ensino público e concretamente das universidades públicas que fixo tamén o reitor de Vigo e o reitor de Santiago, pois as universidades públicas como as 3 que integramos o sistema universitario de Galicia xogamos un papel fundamental no voso desenvolvemento persoal e profesional e o das futuras xeracións tamén. Conseguir que contedes con ferramentas e coñecementos que vos permitan ter ese pensamento crítico que vos levará a avanzar na sociedade do coñecemento é o noso obxectivo. Pero tamén debe selo do resto das institucións aquí presentes, porque unha universidade pública forte é esencial para o avance da economía, da sociedade e da cultura dun país. En Galicia contamos cun sistema universitario público fortalecido, con 3 universidades con campus en 7 cidades, que teñen realizado un esforzo moi importante na última década por adaptarse aos cambios sociais e á demanda do tecido productivo. Hoxe contamos cunha universidade pública moi preparada, cada vez máis adaptada a esas necesidades laborais
e tendo moi presente o noso cometido como faro do coñecemento. Universidades que temos moito que ofrecer, pero tamén moito que pedirvos. Precisamos da vosa mirada, da vosa perspectiva. Por iso tamén vos animo a participar, a formar parte das asociacións existentes na universidade, a integrarvos en clubes e organizacións. En definitiva, a compartir experiencias que vos enriquezan e os outorgarán tamén á universidade unha maior riqueza. Esa visión ofrecerános novas claves para seguir medrando e adaptándonos á sociedade do futuro. O voso éxito será noso. Para dar resposta a iso e complementando o xa comentado polos reitores da Universidade de Vigo e de Santiago de Compostela, gustaríame incidir no que poderíamos cualificar as fortalezas da UDC, da Universidade da Coruña. Unha universidade con só 35 anos de idade, pero eu diría que a mellor idade para exercer o seu impulso, forza e innovación. A nosa oferta formativa integra graos innovadores, algúns únicos, no sistema universitario galego, con outros referentes máis clásicos. Por citar algúns exemplos, arquitectura, bioloxía, camiños, dereito, educación, as filoloxías, fisioterapia, náutica, a enxeñería naval e oceámica, podoloxía, terapia ocupacional ou turismo, son só algúns exemplos. Temos un espírito innovador e unha alta capacidade de adaptación e de contacto coa contorna empresarial. A alianza entre formación, investigación e empresa é un dos logros obtidos na última década, tamén na nosa universidade. Así, programas de recente creación, como os graos de Ciencia e Enxeñería de Datos, Intelixencia Artificial, este en concreto do Sistema Universitario Galego no seu conxunto, Nanociencia e Nanotecnoloxía, Xestión Digital da Información e Documentación, Xestión Industrial da Moda no campus de Ferrol, Paisaxe o grao de Paisaxe, tamén o grao en Creación Digital, Animación e Videoxogos, ou o grao aberto en Enxeñería Industrial, tamén en Ferrol. Son unha mostra, pequena mostra, da conexión entre a oferta formativa e o tecido productivo. Titulacións que ofrecen oportunidades de profesionalización para o noso estudantado, en campus emerxentes e altamente demandados. Un contexto no que tamén xogan un papel esencial os centros de investigación, xa comentados anteriormente. 3 veñen de obter o selo outorgado pola Xunta de Galicia na nosa universidade, o que supón estar na excelencia investigadora, investigación e transferencia polas que seguiremos apostando e incorporando talento como que hoxe estades aquí reunidos. Como dixen antes, a universitaria é unha etapa vital, con emocións, ilusións e divertimento tamén, factor moi importante. E aí tamén desde a UDC temos moito que ofrecer. Contamos cunha rede de apoio integral, asesoramento psicolóxico, atención á diversidade, atención personalizada ao alumnado, a través da que canalizar as vosas inquedanzas. É moi importante para a UDC chegar ás preto de 19.000 persoas que conforman a comunidade estudiantil da nosa universidade nos campus de Ferrol e da Coruña. A esta rede de apoio súmanse as iniciativas extracurriculares, nas que a nosa universidade está moi activa, cunha ampla oferta de actividades culturais, sociais e deportivas. Aspecto este último que merece un capítulo aparte. Quizáis ser unha das primeiras universidades en contar cunha facultade en Ciencias do Deporte, antes INEF, ten algo que ver co feito de que teñamos unhas instalacións deportivas excepcionais, que permiten a toda a comunidade UDC desfrutar dunha amplia gama de actividades físicas e programas de benestar, importante tamén, así como programa para os deportistas e as deportistas de alto nivel que permite compatibilizar os estudos universitarios coa súa actividade deportiva. Hoxe é un día de festa. Remato animándovos nesa decisión importante que estades a tomar nestes días. Son moitos os factores a ponderar, e non é fácil, vos lo comentou tamén o reitor de Santiago antes. Por iso, tomade un tempo para esa decisión, para que esa decisión sexa a vosa a que queredes. Facédeo con información rigorosa e veraz, tendo en conta as vosas preferencias, e as vosas necesidades e os vosos obxectivos académicos e profesionais. Vos sodes as persoas
que tedes que marcar o camiño do futuro. Nós estamos aquí para apoiarvos e facilitar esa ruta, ese sendeiro, pero as que camiñaredes seredes vos. Por último, un agradecemento fondo e moi especial a todas as persoas da UDC, persoal técnico, de xestión, de administración e servizos, persoal docente e investigador das vicerreitorías de estudantes e empregabilidade e da de divulgación, cultura e deporte, tamén ao conselleiro e ao persoal da Consellería de Educación, Ciencia e Universidades, ao persoal da CIUC, o seu presidente e os responsables tamén das outras universidades, a alcaldía, a alcaldesa que non está presente agora da Coruña e a todo o persoal do Concello e deste Coliseum, grazas pola vosa implicación e tempo e esforzo na organización deste acto que esperemos que estivera á altura das expectativas. Fago vos chegar de novo os meus máis efusivos parabéns a todas e a todos. Moitas, moitas grazas. Para pechar o acto, antes de que quede a disposición de todos, todas, o fotocall para as fotos que queirades, familias, acompañantes, amigos, etc. Para pechar o acto, digo, ten a palabra o conselleiro de Educación, don Román Rodríguez. En moitas ocasións, os que temos xa certa idade, pasamos das 4 ou das 5 décadas, quizás levados pola melancolía, comentamos que a mocidade de hoxe, é dicir, vós, é unha mocidade pasota, que non se involucra, que lle dá todo igual, que pasan de todo. E estamos equivocados. Estamos tremendamente equivocados. Quizás o fagamos por melancolía ou porque nós xa non somos mozos ou mozas. E a demostración de que estamos equivocados é o acto de hoxe. Aquí estades aproximadamente 1000 nenos, 1000 mozas e mozos, perdón, que sodes xusto o contrario do que a veces mal pensamos os maiores. Aquí estades 1000 persoas que non só sodes o presente de Galicia, senón que gran parte do futuro de Galicia vai a pasar por vós. Estades 1000 persoas que queredes facer, como recía o reitor de Vigo, ben o voso traballo, que xuntades o talento, coa motivación, coas ganas, co esforzo, sendo moi conscientes de que o que facedes hoxe vos vai a marcar, sen dúbida, parte do voso futuro, a nivel personal, a nivel individual, pero tamén a nivel colectivo. Eu quero darvos as gracias máis sinceiras, porque representades, vades a ser, e representades todo o bo que ten Galicia e que Galicia espera de vós. Galicia espera de vós que sexades moi bons médicos, enxeñeiros, profesores, enfermeiros, todo aquilo que decidades e que queirades ser. É certo que hoxe pechades unha etapa da vosa vida ben bonita. A vida do instituto é fantástica. Pero vades iniciar outra que non é menos bonita, que é a época universitaria. Unha época onde vades a medrar como personas moitísimo, é un cambio moi, creo que tremendamente importante na formación, non só académica, na formación humana de cada un de vós, e decirvos que tedes todo o futuro por diante, pero tamén decirvos que nadie regala nada, e que o voso futuro o teredes que traballar vós, co voso esforzo, ca vosa ilusión, e cas vosas ganas de facer ben as cousas. Tamén hai que darlle as gracias, neste caso, aos vosos profesores, aquí representados. Sinten orgullo de vós como alumnos. É fundamental que o profesorado sexa capaz de motivar, sexa capaz de acompañar, sexa capaz
de interiorizar que ten entre as súas maus pois unha materia prima tremendamente sensible no eido nun universitario, nos institutos, en este caso. E esa materia prima tan sensible sodes vós, sodes os alumnos, as alumnas, que moitos deles, sobre todo en edad dos institutos de bachillerato, están nunha edad difícil, ou están nunha edad difícil, non? É a adolescencia, momentos de moitos cambios, pero a guía e a referencia do profesor, do bo profesor, pois se deixa sentir. Todos nós, os que xa temos certa idade outra vez, nos acordamos, sen dúbida alguna, nos acordamos de moitos profesores que nos marcaron moito a nosa vida, que nos orientaron cara a nosas profesións futuras e que foron un referente para nós. Creo que ese é un papel que trascende do ser un mero transmisor de coñecementos, un mero transmisor de competencias, de habilidades, senón que tedes tamén un papel fundamental como guías e como referencias destes alumnos. Gracias tamén ás familias, aquí representadas nas gradas. Hoxe é un día de orgullo para as familias. Eu tamén o sei persoalmente porque me tocou fai moi pouco estar aí. Creo que tedes que estar francamente orgullosos dos vosos fillos. É certo que moitos dedes, se me permite a expresión, van a voar dos vosos niños. Comenzaredes a ter, vos lo aseguro, se son os primeiros, pois ese síndrome que se dice del nido vacío, non? Pero, bueno, estes mozos e estas mozas teñen que voar por si solos, o van a facer no eido universitario, e, en certa medida, pois, o que son yo deben, vos lo deben a vós, sendo capaces tamén de transmitirlle valores básicos que son fundamentales que llevan ser fundamentales para a vida das persoas. Pois o esforzo, o traballo, o respeto, a comprensión, aspectos que son básicos para poder ser, en definitiva, unha boa persona. Todos aspiramos a ser boas personas. Gracias tamén, neste caso, ás 3 universidades públicas galegas, ás 3 universidades do SUG, por moitísimas cousas, pero unha delas é por o espírito de cooperación, de colaboración, que se manifiesta neste acto. Aquí está o sistema universitario galego, cada un vendeu o seu, o cual é como debe ser, pero cun espírito de cooperación. E todos desexamos que poidades formarvos en Galicia. Tamén tedes a liberdade de ir a outras comunidades autónomas, a outras universidades, pero Galicia vos ofrece un sistema universitario forte, con un nivel de excelencia e de calidade elevado, moi potente, e con tamén un profesorado que aspira claramente a facer ben o seu traballo e, por suposto, que o fai. É unha festa. Hoxe é un día de festa. Creo que incluso a escenografía, isto parece un concerto de rock and roll cando se entra aquí, non? Incluso os que estamos aquí estamos mirando como se fóramos Bruce Springsteen, non? Mirando para vós. Pero é certamente unha festa moi seria. É unha festa moi seria porque transmite e refrexa todos os valores e todos os eslabóns dunha cadena, os mozos, a mocidade, as familias, os profesores, os centros non universitarios e os centros universitarios, a universidade. Todos xuntos temos que crear unha cadea forte que sexa unha semente do presente, pero que, sobre todo, esta semente poida agromar no futuro. E o futuro é voso. Disfrutade moito deste verán, elixide ben. Non é fácil elixir, pero coa xente que faramos tedes todas as ideas bastante claras, eso é moi bo. Creo que a elección dunha titulación é clave na vida dunha persona. É certo que despois podes empezar a cambiar, non pasa absolutamente nada, pero esta decisión que tomedes, ou que xa tedes tomado, vai ser tremendamente importante para todos vós. Que teñades moita sorte nas vosas carreiras, que teñades moita sorte na vosa vida, e que a vosas familias
en este caso, pois a universidade, vos acompañe e teñades, despois dun verán onde podedes descansar, comencedes outra vez en setembro a estudiar con forza para que todos esteamos orgullosos de vos. Moitas gracias.